Que flipados. Esta peli é un moi gran exemplo do que non se debe facer na vida. O conducindo dá unha mensaxe e que, mi madriña, pedazo de actitude exemplar. Como no porno, nada ten que ver con realidade. E sí, amigos, hoxe imos a falar do porno. Somos Sara, Xela. somos seis. Segundo o dicionario da RAG, a pornografía é representación obscena daquilo que ten que ver co sexo en revistas, cine, etc. Obsceno... Creo que máis que iso sería como explícito, non? Todo o mundo sabe o que é o porno, pero nos gustaríanos falar e reflexionar un pouco sobre el. Eu creo que o porno está guai. É unha opción máis para coñecernos, estimularnos, descubrirnos, pero é un pouco paranoia. Ademais, é unha realidade... No, é unha afición a tope de ficcionada. A ver. Eu non creo que o porno sexa tan guai. É unha industria e fai produtos que se poidan vender. Ademais que reproduce os patróns que dan moito noxo. E cosifican os corpos, sobre todo da muller. Joder, ata onde eu sei, cando follas hai pel, cuspe, pelos, por aquí, por alá... Non sei, mesmo hai conversas polo medio, ou tens que ir mexar de rápido de urxencia porque non aguantas máis. Pois a min non sei, o porno non me mola demasiado. Teño mirado varias veces en internet, estou un cachiño e marcho, dame permiso. Non ves? Wow. É como que teñamos que ir a tope sempre, e con ganas de follar. Pois eu si vexo porno. Ala, así, a lo loco. Que ben queda un cando di as cousas en voz alta, Eu si vexo porno. A ver, hai cousas que non me molan, pero outras sí que me molan, sí. Bueno, pois a mí non me gusta porque parece que temos que estar super fortes. Maquinox do sexo aí. Moito fútbol, moito chándal para isto. A ver, fora coñas, centrémonos que isto é importante. É que o porno é como as hamburguesas. Sabes que non son moi boas, pero de vez en cando... Wow. Ben, presto. Joder, que bonito, me quedo bien. Como serán as tomas falsas no porno? Gatillazo 3. Cantas horas podes estar coa apoiaduras en que se che cae? Horas. En plan... Posible. Tes que ser Posible. Tes que ser acróbata para traballar no porno? Posible. Cantos litros de lubricante fan falta para unha toma? Posible. E non se van as mans! Non me quedes mous en río do lubricante. Un prato! Posible. Aquí chega o porno. E como agua bendita cayó. A maioría de persoas que consomen porno son homes heteros. O porno responde a fantasías sexuais. Se xuntamos isto, vemos por onde van os tiros. Mulleres que follan con homes ou que follan entre elas para que a maioría dos tipos se exciten. Sí, é que as mulleres estáis aí nesas pelis a tope. Plano detalle de superpolla entrando na vagina. Plano detalle de Left in the Face. Left in the Face, encanta. Encántame o nome. Xa temos nome para o noso primeiro disco. Left in the Face. É que aí todo o tempo... Puta mierda de porno hetero. Te saca tu medalle. Aí non sei, é que é aí todo o rato. Eles son os que follan, os que deciden, e nós aí, ala, sumisas. É que claro, non sei que é. Este cortámoslo. É que ata aparece un videoxogo coas fases polo medio para chegar ao teu objetivo e ala, mete saca, tu medalle, orgasmo e fin. Ademais, os homens estades aí a tope dominando a situación, en plan... Un sex machine aí. Sex machine. Os reis do mambo, vamos. Pua, que noxo. É que agora entendo por que tanta preguiza me dá o forno. O porno non. O porno. Que crack. Vai me matar, que mira. Buah, vamos contar unha cousa. Hai un par de anos, no fallao da miña casa, atopei unha chea de libros de miña nai. Sí, mamá, teño o seu agora. Eran libros eróticos e mangas. A primeira vez que os vin, quedei tan flipada que pasaron horas e non me movía do sitio. Son increíbles, os xenitais son enormes e as relacións tío-tía son igual de chungas. E claro, tamén vexo pelis en internet, que son un pouco raras, pero a min, non sei, mólame, que me axuda a coñecerme máis. Flipo co que aprendo contigo, tía. A ver, que eu isto nunca lle dixen a nadie,
E tampouco sei se é o máis normal. A ver, raro non é muller. E agora que falas isto do manga, tamén hai unha peña que está a facer un porno como máis xeitoso, así con rollo de cine. E a hostia a nivel de imaxe, moi pro. É de pago, e claro, pois hai que pagar. A ver, o problema non é iso. O problema é que se non che falan destas cousas e acabas sacando información só do porno, pois intenta limitar. E iso non é bo, porque ao final acabas te rayando. Eu estaba super nervioso con iso. E non só no porno, na publicidade, nos medios de comunicación, están hipersexualizados. Coñen cousas directamente do porno e ala, a copiar, sen filtros. O sexo como produto, porque claro, move moita pasta. Que todo está hipersexualizado, joder. É para flipar como nos anuncios non la meten constantemente. É verdade que pode que estea todo sexualizado, pero, a ver, polo menos a min na casa, na escola ou así, non me fala nada de sexualidade. A vos sí. Non. É que a hora da verdade, para resolver os nosos propios conflitos, andamos super empanadas. Menos sexualidade nos anuncios e máis na educación. A frase do ano. A min gustaríame deixar claro que o porno non é substituto de nada, nin de parella, nin de desexo por outras persoas. Que se te atreves a ver porno en parella, poden sair temas de conversa que de outro xeito non chegarías a falar nin de coña. Para estimularse. Ainda que non é a única opción para estimularnos. E non te tes que avergonzar, nin de velo, nin de non velo. Ai, que orgullosa estou de vos, quero vos moito. E ata aquí o vídeo de hoxe. Non nos vai dar tempo de facer máis. Quen sabe, non? Igual sí, pero de momento imos parando. Encantonos a experiencia. Imos botar moito de menos os vosos comentarios e correos. E tamén vou botar de menos gravar con vos, monas. Comezade a vosa resolución sexual, revolución sexual. Revolución sexual en Full HD. Agardamos vervos pronto. E lembrade, suscribidevos a nosa canle, comentade e compartide. Deixamos as nosas redes e todo na caixinha de información. Somos sex, e vos